Ola, eu son Marcos Abalde e vou participar nas xornadas A Herdanza Negada para falar sobre trauma psicosocial en contextos de perda de lingua e terror de Estado. Foron dúas vivencias que me levaron a traballar destes temas. A primeira, a experiencia da paternidade. Grazas á semente, o meu fillo mantén o galego. Mais, cal é a situación de outras familias? Cal é a inmensa violencia que teñen que sofrer para renunciar á transmisión lingüística, para renunciar a un vínculo tan íntimo como o do propio idioma? A segunda vivencia foi hai un par de anos en Valdoviño, cando acompañaba un grupo de memoria. Alí, unha señora moi maior, mas cunha lucidez extraordinaria, unha señora que fora escolarizada durante a Segunda República e que se lembraba da pasaxe da Segunda República á ditadura franquista, comentou: cando veu Franco, referíndose ao golpe de Estado, cando o golpe de Estado, un día a mestra dixo: ahora, fuera y dentro de la escuela, solo en castellano. O que me levou a pensar, entón, antes de 1936, dentro da escola non era todo en castelán. Na miña palestra vou tentar combinar estas dúas dimensións, a dimensión psicosocial e a dimensión histórica, para comprendermos o carácter traumático da ruptura da transmisión lingüística familiar e ao mesmo tempo a función reparadora que ten o noso idioma. Vémonos esta sexta feira, 5 de abril, na Xentalla do Pichel.